Abstencións. Se aproba, por tanto, a ausencia e inclusión da moción, ten a palabra o portavoz. Grazas pola consideración de urgencia. Ben, do que se trata é de que mañán van a personarse no xulgado os 5 primeiros dos 19, coñecidos como 19 do Pazo de Meirás. A moción, lamentamos que sexa tan longa, non supemos facela máis curta, pero, se me permites, vou facer un pequeno, moi breve resumo. A cuestión está en que fai anos a Sociedade Galega Democrática está loitando, traballando pola devolución do Pazo de Meirás, pero ben da Casa de Cornide, que foron, non digamos das dúas imaxes do Pórtico da Gloria, que foron usurpadas pola familia do ditador Francisco Franco. Dun modo ou outro, en máis dunha ocasión no Parlamento de Galiza, na Diputación da Coruña, se levaron a cabo iniciativas, se presentaron iniciativas para recuperar estas propiedades que acabo de decir. A discusión, en moitos casos, con partidos diferentes, os partidos do arco parlamentar galego, era sobre si se pagaba ou non se pagaba, onde salían os cartos, pero hai prácticamente unha unanimidade no desexo de que esas propiedades que son ignominiosas no sentido de recordo dos actos, das accións da ditadura, volvan dunha vez ao pobo galego, ás mans do pobo galego. Pois ben, en 2017, en agosto de 2017, 19 activistas, 19 galegos, militantes nacionalistas, sindicalistas, actores sociais, xente do mundo da cultura e demais, decidiron entrar no Prazo de Meirás para facer, en ese caso, unha especie de ocupación simbólica. Unha ocupación simbólica precisamente para chamar a atención internacional e poñer en marcha de novo o debate social e político sobre a recuperación dese pazo. O caso é que, tempo despois, en maio deste ano xa, as persoas foron denunciadas pola Fundación Nacional Francisco Franco, por Carmen Franco Polo e por José Cristóbal Martínez Bordiú Franco, neto do dictador. O caso é que as acusacións de que se imputan a estas 19 persoas son violación da morada, delito contra o honor, danos da modalidade agravada que podía chegar a anos de prisión de 1 a 3, delito de odio segundo eles. Ben, o caso é que a fundación que acusa estas 19 persoas fan apoloxía do fascismo da ditadura e pois a filla e o neto do dictador que todas elas suman un mínimo de 3 anos e 6 meses e podían chegar a estos 13 anos de prisión para cada unha das 19 persoas denunciadas, sumando en conxunto hasta 247 anos de prisión e máis de medio millón de euros de multa. Consideramos que estamos frente a unha denuncia que é unha barbaridade porque tanto do vista político como do xurídico son bens dos que estamos a falar expoliados polo dictador e que permanezca na man da súa familia pois é como simbolizar que as estruturas do poder real da dictadura non desapareceron aínda. É, ademais, moi ferinte para aquela xente que son víctimas do franquismo que aínda non foron restituídas na súa dignidade individual e colectiva. Recordemos que un golpe de Estado o que ocorreu no ano 36 con millares de mortos na Galiza, unha guerra de 3 anos, unha ditadura brutal que estuvo sometido ao pobo español durante 40 anos. Por tanto, rescatar Meirás, a Casa de Cornide, os estatuas do Pórtico da Gloria é unha exigencia democrática. A acusación é unha barbaridade do punto xurídico, pero está aí. Entonces, queremos tamén señalar, xa por último, que resulta insultante que unha fundación que fai apoloxía do fascismo e da ditadura e que nos días previos á acción manifestou públicamente que o seu objetivo coas visitas era exaltar a figura do dictador, acusa a persoas demócratas dun delito de odio do atentado contra o honor. É como se pusiéramos o mundo ao revés realmente. Entonces, o que vimos a acordar, a propoñer como acordos a esta corporación é expresar o apoio ás 19 persoas que en agosto do 17 participaron nesa acción pacífica co objetivo de reclamar a intervención dos poderes públicos e recuperar un patrimonio que debe ser do pobo galego, manifestar, desde logo, o rexeitamento
ao respecto da demanda interposta pola Fundación Nacional Francisco Franco, Carmen Franco Polo e José Cristóbal Martínez Bordiú contra as 19 persoas que participaron na citada ocupación pacífica e simbólica e que son acusados de delitos de odio contra o honor, danos e violación da morada, expresar a condena e rexeitamento do uso de Pazo de Meirás por parte da Fundación Nacional Francisco Franco para facer apoloxía do xenocidio fascista, da dictadura do dictador, e, en consecuencia, demandar que se inicien accións encaminhadas á ilegalización da citada fundación. Instar tamén ao Goberno español a que inicie de xeito inmediato accións legais contra a propiedade do Pazo de Meirás, de acordo co informe histórico-xurídico elaborado a instancia da Diputación Provincial da Coruña e acordado por unanimidade do seu pleno para que a Administración legitimada para facelo pode recuperar como ben público Pazo de Meirás roubado ao pobo galego durante o réxime xenocida franquista. E dará traslado deste acordo ao Goberno de Estado, Parlamento de Galicia e Diputación Provincial da Coruña. Socialista. Bueno, eu vou máster tamén nesta moción, non? Porque non estou de acordo que se recupere o Pazo de Meirás, que evidentemente que sí, e máis solidarizarme pois coas 19 persoas esas que foron denunciadas polos netos do dictador. Pero é unha moción extensa, densa, e non che permite estar aquí así dunha maneira urxente, que tampouco, a ver, que se pode presentar en calquer outro momento, e non che permite, pois, compartir ou ter algún tipo, pois, de diálogo con algunha outra persona do partido ao que represento. Por tanto, eu vou máster non porque este en desacordo o dito coa recuperación do Pazo de Meirás, pero que, a vez que se disolva a Fundación Francisco Franco, evidentemente, pero bueno, entendo que non é demasiado denso e non é tan urgente como para poñerlo agora que se pode poñer no pleno vindeiro. Ben, pois, en o Goberno decidimos aprobar a urxencia, pois, por ese motivo que nos explicou o portavoz, de que mañá se vai empezar o xuicio contra estas persoas. A maiores hai outros puntos que realmente significa un problema para nos Pobra, porque somos unha asamblea veciñal que ten a súa acción política circunscrita en gran parte, prácticamente, o que é o Concello da Pobra, e nunca tivemos debatido sobre este tema na nosa asamblea, pero coñecedores dos principios baixo os que nos creamos, confiamos en que os nosos compañeros e compañeras apoyen a nosa decisión de aprobar primeiro urxencia e, en segundo lugar, de aprobar esta moción porque vamos a votar favorablemente. Coñecemos o traballo do Concello de Sala, por certo, onde goberna pois, unha forza política pois, irmán a nós, a que temos excelente relación, e, polo tanto, reconhecemos o traballo tamén da Deputación para intentar recuperar este edificio para uso público. Non vou entrar nos detalles de como se conseguiu, nin os argumentos dunha parte e outra, os argumentos contrarios parecen un insulto á inteligencia e historia deste Estado, de Galicia, deste país, e, por tanto, vamos a votar favorablemente, esperando que non caiga o peso de justicia sobre estas persoas por reclamar algo que debería pertencer ao povo galego porque foi usurpado de malas maneiras durante unha dictadura. Outros puntos, pois, bueno, non serían efectivamente tan urxentes, pero tamén os asumimos e non significa ningún problema a hora de apoiar a moción. En palabra del Partido Popular. Bien, pues ya votamos en contra de la moción porque entendemos que no tiene la urgencia precisa para ello, pero bueno, una vez aprobada, nuestro voto es en contra. Independientemente de que coincidimos en la recuperación del Pazo de Meirás y todos estos argumentos, lo que no podemos es que eso permita saltarse las normas de convivencia y las reglas sociales que nos hemos dado. Si estos señores han cometido una falta o no, yo lo desconozco y no podemos al menos prejuzgar realmente si no son culpables. Si realmente los hechos son como los que describen en la moción del delegado, sin duda la justicia les da la razón. Pero como no somos conocedores ni sabemos si eso es así o no es lo contrario, seguimos confiando en la acción de la justicia y probablemente si eso es así, pues serán absueltos y no tendrá mayor repercusión. Pero sí que creo que lo que no tiene, al menos para nosotros, es que el estar de acuerdo en una actuación o un fin no puede justificar que cada uno salga las normas que nos hemos dado de poder.
No, entendemos que a moción é densa e que pode en algún momento ser difícil de tratar con esta ausencia, pero agradecemos o apoio de Nos Pobra. Nada, moitas gracias. Moitas gracias. Algo máis? Os votos a favor da moción, votos en contra, abstencións, en contra, unha abstención. Ben, supoño que non hai máis moción de urgencias. No apartado de regos e preguntas, queremos responder algunhas das preguntas que se plantearon ao goberno durante estes últimos meses. E vamos a empezar por unha que llevou a dar a palabra ao señor concelleiro Miguel Amancos. Primeiro, decir que de maneira máis precisa sobre as preguntas concretas que se formulan vai a contestar a intervención. Foi o señor interventor que se non está aquí, porque, bueno, se refiere a trámites que non realizamos directamente ningún membro do goberno, sino que son trámites que se fan por funcionarios do Concello e solicitei que fixera unha explicación técnica, pero solicito ao señor Amancos que nos faga unha explicación de como está a situación das axudas á escolarización. Bueno, pois as axudas de escolarización, como se suele facer, mandouse a súa publicación a base de datos nacional de subvencións. Esta foi a que tardou en publicar a nova, de aí que sucedera que cando se publicou a solicitude, pois xa estaba o prazo de presentación esgotado, ainda que si é verdad que a xente que normalmente acude a esta subvención xa sabía de que se iban a presentar e demais. Por ese motivo, ampliouse o plazo de presentación. De feito, casi todas, cando se ampliou o plazo, eu creo que, se non todas das 25, a maioría xa tiñan presentada a documentación. A situación, bueno, pois están feitos todos os trámites, falta o informe de intervención que acabara de facer esta semana. Hai 25 solicitudes, das cales 16 pois cumplen os requisitos para recibir as axudas de escolarización, sean no comedor ou no de material. É verdad que se ve incrementada a solicitude desta axuda comparada con outros anos. Vemos desde varios anos para aquí como aumentar a partida, pois tamén hai aumento de solicitudes. De feito, este ano, pois, tuvo que ser hasta, por exemplo, o ano pasado, os comedores a todos se financiaron ao 100%, este ano, pois, como pon recollida a ordenanza, subvencionándoselle o 100% a xente que está dentro de proxectos de servicios sociais e de programas. Hubo a xente que non está dentro dos programas que, aínda cumplindo os requisitos, pois financiouselle o 50%, non? En este momento, pois, desas 25, hai 16 solicitudes que entran dentro dos requisitos e que son as que hasta onde chegan os orzamentos. Hai dous comedores que aínda cumplindo os requisitos por falta de orzamento non se puderon cubrir, pero sabíamos xa con anterioridade que a AMPA do colexio xa nos fixera de maneira formal a servicios sociais, a educadora familiar, que eles tiñan disponibilidade de facerse cargo de dos comedores, polo cal quedan totalmente cubertas todas as persoas que cumplen os requisitos. É verdad que quixemos mirar de buscar a maneira de poder aumentar o orzamento para facernos nos cargo desde o Concello desas dous comedores, pero desde a intervención nos dixeron pois que non había agora maneira posible de poder facer. Ben, continuamos e vamos a dar resposta tamén. Podía facer unha pregunta sobre esa pregunta porque non temos unha presentada. Non temos unha pregunta presentada a ese respecto. Sí, por eso, eu estaba aquí. Miguel, con esta explicación, o interventor dará unha resposta máis exacta de por que se produciron esos fallos nos prazos que... De alguna maneira, vostedes saben que os prazos podían abrir directamente colocando no tabuleiro de anuncios do Concello ao inicio da convocatoria, porque así o pon o propio regulamento. Por ser, en este caso, un Concello que convocan as axudas á escolarización só para xente deste Concello. En ese caso, é suficiente con colocar o aviso de inicio de convocatoria, da convocatoria no tabuleiro, que tampouco se fixo.
A ver, en todo caso, xa digo, que vamos a pasar a resposta por escrito e o feito por interventor. Non vamos a hacer un debate ahora sobre esa cuestión. Outra pregunta que queremos respostar foi presentada por, parece ser, un erro que se produxo nas prazas para persoas con mobilidade reducida durante a celebración do mercadillo e, bueno, non houve ninguna instrucción por parte do goberno, foi un erro en todo caso dos traballos encargados de facer esa tarefa e si entendemos que no verán se incrementan o número de persoas con mobilidade reducida no noso Concello e, de feito, se incrementan as reclamacións que se dirigen ao Concello nese senso, en canto a accesibilidade e a todo relacionado con esa temática, e o goberno municipal non pensa eliminar esas plazas de aparcamento. Outra pregunta presentada facía relación ás terrazas e supoño que sería por a información que tiñan dun conflito que se dou este ano entre dous establecementos hostaleiros. Que criterios se empregan para a concesión de terrazas? Non hai unha ordenanza de terraza sobre as terrazas que determine por que un determinado establecemento pode ocupar un determinado espacio. Se veñen facendo uso tradicional, digamos, teñen a obriga, según marca a ordenanza, de entregar un plano onde sinalicen que ocupación van a levar a cabo, en base a que o Concello pode denegar no momento dado, pois, por interés público, por que dificultan o tráfico, por que sexa, non? Non é algo frecuente, pero, de feito, o que solicitan suele ser bastante razonable, e que a veces fan un uso distinto ao solicitado. Pero, neste caso, o problema que se dou, por tanto, a primeira pregunta, en que criterios se empregaron para a concesión de terrazas? Pois non hai unha ordenanza que permita aplicalo, por tanto, o criterio é a solicitude dos establecementos e sería bo e necesario que o maior ter esa ordenanza que tamén o establecerá. Que área do goberno municipal se encarga desta concesión? Bueno, realmente este é un traballo que máis ou menos levan desde o Departamento de Intervención, que é unha pregunta que se fai a continuación, e salvo en caso de conflito que haya que resolver consultando ao secretario ou outro técnico do Concello, non é necesario intervención por parte de ningún membro do goberno. Se houve discrepancias entre as solicitudes e as concesións, quen as examine e resolve, porque a discrepancia esta se realizou consulta, como digo, ao secretario, tamén a outros técnicos do Concello. En realidade, en ausencia de ordenanza, pois o que deberíamos de aplicar sería o máis apropiado, sempre a subasta pública. Se sale a subasta pública e que máis, neste caso, se chegou a un acordo que non satisfacía, e que decilo plenamente as dúas partes, pero chegou a un acordo que máis ou menos resolveu a situación. Foi conflitivo porque os establecementos hosteleiros non presentan como obriga a ordenanza cada ano a situación, se acostumbraron así e levaron facendo durante moitos anos. Este ano, a raíz desta problemática, exiximos que teñen que presentalo todos os anos, porque senón a situación que se dou foi que o que ocupaba o espacio que outras veces ten ocupado outro establecemento, pois sí o presentara, e entón tiñamos un argumento a favor que o outro non tiña, e, bueno, aí xurdiu un conflito que foi difícil de solucionar porque tampouco estaba na fachada directamente de ningún dos estabelecementos. Ben, a falta de regulación, a única forma de solucionarlo realmente sería, se non houbera ninguna posibilidade de acordo, sería subasta. Ao final houve un acordo, que, claro, non satisfizo plenamente a unha das partes, pero polo menos aceptou uno e seguiu así. Habría que traballar, efectivamente, en establecer unha ordenanza que determina non solamente as terrazas, sino calquera uso público, porque sí hai ordenanzas de pago, de canto costa ocupar unha superficie, pero non hai ordenanzas de por que se pode conceder ou non se debe conceder nun sitio ou noutro, e hai máis problemas aparte das terrazas. Hai con postos de venta ambulante, etc., que tamén a veces xurden conflitos entre eles, e a única solución que hai para a veces chegar a acordos é o uso tradicional e quen o viña usando desde fai máis tempo. Pero non existe esa ordenanza, esa é a resposta principal. Despois, en declaración que pregunta, e non recordo exactamente como foi formulada, pero foi sobre o loito que se celebrou por Xerardo Fernández Albor, decir que o Concello non o levou a cabo porque realmente non recibimos ninguna comunicación oficial, como suelen facer. Sempre suele, cando hai, desgraciadamente, unha morte por violencia de xénero ou unha concentración que sexa, sempre nos chega, e neste caso non chegou, ou se chegou, non a detectamos, porque nós non teníamos ningún problema en seguir un luto oficial decretado pola Xunta de Galicia, por suposto. Non sei se teña alguna pregunta máis. Sí. Entendo con relación á cuestión das terrazas, entendemos que sí, é verdade, que non haber unha ordenanza, podía que se fara, vai ser terrible, para os hoteleiros entendo,
pero por lo menos manter os usos e costumes, non? Quen ten tomado a praza deberá se respetar, entendo eu, non entendo que si os lugares onde se van a ubicar novas mesas e cadeiras foran novos, onde nunca antes houbera ninguén, entendo que eso pode entrar en litixio e que mellor o presente ou pidan que o leve, pero quitar a un para poñer outro me parece que a pesar da discusión salamónica posiblemente non é o mellor. Si, quería decir unha pregunta, porque tamén que xa non está escrita, pero lle pregunto, vostede sabe que o pasado venres houve un acto na Deputación da Coruña por o cual este Concello debeu recibir unha invitación que debeu ser pasada a todos os concelleiros e que non sei se algún outro grupo recibeu, pero Venega non. Non recibiron, pois, porque non, esa sí estaba, efectivamente, si chegou e pasou por alto no correo electrónico e non a localizamos e sí, é certo que me preguntou, estiven revisando o correo, pero había quedado bastante atrás e localiceina e ali estaba, pero sinto, pero non se foi motivo, non foi outro, non foi nin intencionado, nin nada. A veces o correo da alcaldía está, bueno, non sei cantos correos pode recibir o día, pero recibe a veces centos, e a veces, pois, estas circunstancias de dar, a veces confusas, que tamén teñen unha importancia grande, pero dependendo do tempo, coincidiu cas festas do Nazareno e moitísimo traballo tal, pois non foi, o correo non estaba revisado o día. Non vamos a entrar en xuiciar intencións, de verdad que non, pero é que ademais se dá a circunstancia de que vostede máis eu mantuvemos un día unha pregunta a ese respecto que quedou colgado dunha resposta que usted me vai dar a mí nunca chegou. E non insisto que non estou poñendo intencións a man de ninguén, pero cuidado sí que estamos dispostos a pedirlo, non? Porque poden ser importantes as cousas e son tan importantes como aqueles que estamos invitados lle queremos dar importancia, non? Entón, ao ser unha invitación a través do Concello, pido que se traten con moito cuidado, porque ademais é unha reclamación que se fixe aquí en varias ocasións, fago a petición unha vez máis. Tamén é certo que o que fixen tamén foi revisar o registro, e claro, no registro sí que non chegou por registro, chegou por correo electrónico, e encontrei días despois a comunicación. Non hai, efectivamente, e agradezco que comprenda que non hai intencionalidade ninguna, de feito, temos demostrado, recordo, por exemplo, cando nos convidaran a falar da lei de sanidade, como convidamos a todos os grupos, cando outros concellos o mellor non fixeron e non se o fixemos, non temos ningún problema, e evidentemente neste caso ir a Diputación, a invitación que trasada a Diputación non había absolutamente ningún problema. Sinto que pasara e espero que non se repita nin con eso, nin con cousas máis importantes. Con máis, levantamos a sesión.